Ola, son Ester Ferreiro e son artesana en plata e vidrio. Levome dedicando a isto con uns 25 anos. Comecei quizás de forma casual. Eu había estudiado 5 anos secretariado e era opositora, entonces decidín cambiar un poquinho de rumbo e o que fixen foi facer xoia artística no Maestro Mateo na Escola de Artes e Oficios de Santiago de Compostela, e aí despois tive un contacto con a Escola Galega do Vidrio que existía en aquel entonces, e aí foi o meu primeiro contacto co mundo do vidrio e hasta hoxe. Antes de dedicarme solo a isto, pois estaba traballando para o Serga, facendo sustituciones e todo eso, e nada, cando me metín en isto, pois me enganchei e aquí sigo. Foi por probar cousas novas, sempre me gustou un poquinho quizá traballar cas mans, e o tema de que levaba 3 anos opositando para a Justicia e que era un pouco complicado en esa época, entonces decidín, pois hai que cambiar e probar. E decidín probar e apostei por xoiería. O básico que uso é vidrio. Eu traballo con vidrio a soplete, traballo con vidrio italiano, con vidrio de Murano, que é moi conocido, e o que fago é fundir con un soplete. Fundo ese vidrio con un soplete que funciona en oxígeno e propano, e o que fago é pois, mezclar colores, facer diversas formas. O que fago é que o vidrio en quente eu podo estiralo, podo aplastalo, podo cortalo, podo soplalo, podo facer infinidade de formas, e despois o que fago é un montaxe en plata. A veces uso algún que outro material, como por exemplo a madeira, que me gusta moito tamén o tema da madeira, pero basicamente plata e vidrio. Vale calquera sitio para emprender, pero aquí no rural estou moi ben. Teño un espacio que non é moi grande, pero é moi acolledor, e o que fago, pois, aquí teño como máis liberdade, ao mellor de, non sei, distribuyo o tempo de outra maneira, quizás, porque vivo aquí, entón, traballo un pouco ao meu ritmo e disfruto un poquinho da naturaleza, claro. Dache moita liberdade, a verdad, porque traballas a un ritmo. Eu, por exemplo, eu teño uns meses que son intensos de traballo, pero despois, o resto do ano, eu estou como moi libre, entonces levo moi ben, a verdad que eu levo genial, genial, genial. Hai días que traballas un poquinho unhas horas de máis, pero despois eu como autónoma son libre e podo coller os días cando queira. Entonces teño, o que me dá é liberdade, nada máis. Estou encantada, vamos, co meu sistema de traballo. Pois traballo tanto por redes sociales, sobre todo, e despois o bo é que traballo co público en directo, porque traballo no Castelo de Vimianzo, entón aí sí que teño esa oportunidade de contactar co cliente. Xa levo casi 25 anos e si traballo con artesanía de Galicia, que iso é unha boa distinción, como unha garantía de que o que faz pois ten unha calidade. Entonces si que aparte de que a Fundación se porta moi ben cos artesanos, danche visibilidade, danche cursos, danche informacións de subvenciones, axudan moito os artesanos. A verdade é que é un apoio bastante importante, moi importante. Nos en cada peza pois, poñemos o sello de artesanía galega e a xente xa recoñece, inda que sean de fora, valoran moito a artesanía galega. É un orgullo pois, poder traballar para a artesanía de Galicia. Para min é.
Basicamente o que fago é, durante o verano teño 3 meses intensos de continuos ali no Castelo de Vimianzo e o resto do ano pois eu traballo aquí no taller ao meu ritmo, vou facendo cousas que che van encargando, cousas novas, mercancía para cando chega a próxima temporada de verano e despois tamén traballo moito para coleccionistas e sobre todo en época de Nadal traballo bastantes, casi exclusivamente para uns grupos, bueno, coleccionismo e despois vou, pois nada, facendo un pouquiño o meu ritmo e cada vez pois innovando con cousas novas. Eu tiña o meu taller en Santiago antes, tiña o taller onde traballaba polas tardes e polas mañás eu traballaba no Sergas, entón tiña como, a ver, doble traballo, pero despois cando eu deixei o Sergas, cando empecé no Castelo de Vimianzo, porque aí requería 3 meses de traballo, entón sí que decidín, pois, a por la artesanía. Isto quizás me vai, non sei, me vai a encher máis e me vai, porque no Sergas non estaba fija, entonces aquí, sin embargo, traballaba para mí. Entonces eu decía, pues me voy a arriesgar. E me arriesgué. Aposté pola artesanía. O que máis me enche? Pois eu creo que quizá a cara das persoas cando ven a peza. Iso gústame. E a frase que suelen dicir cando ai, que bonito, ai, como me gusta, ai, ese ai, encántame. Pero gústame, o que máis me gusta quizás sea sentar no suplente. Sí, creo que é o que máis me gusta. E ver ese brillo dos colores, e gústame moito, eso sí gústame. Non podo dicir que son unha privilexiada, a verdad que si facer o que lle gusta a un, e chegar a, que ainda cheguei un poquinho tarde, pero, jolines, quero dicir que cheguei a tempo. Hai que intentar, as cousas hai que intentalas. Sin intentar, pues, jolines, pode salir, casi sempre sale ben. Si traballas con corazón, sale ben. Sí, sí.